Hoje nós temos uma importante atividade de história, justamente que nos vai nos rememorar nessa união ibérica entre Portugal e Espanha, de 1580 a 1640, uma palestra chamada Brasis Hispânicos. A palestra tem o objetivo de promover a compreensão dos impactos da União Ibérica, 1580 a 1640, na formação territorial, urbana e cultural do Brasil, considerando os acordos e tratados que influenciaram a configuração dos domínios ibéricos na América. O tema é relevante para a Baixada Santista em função da existência da fortaleza de Santo Amaro da Barra Grande, evidência da União Ibérica, entre outros. Né? Quem é o nosso palestrante? José Antônio Coihuela Raio, é isso mesmo, a pronúncia certa? Doutor e mestre em Arquitetura e Urbanismo pela Universidade de Valladolid, graduado em Arquitetura pela Universidade de Valladolid, 94, título de arquiteto e urbanista revalidado pela Universidade Federal de Minas Gerais em 2015, atualmente é diretor da Terisos do Brasil Limitada. Tem experiência na área de arquitetura e urbanismo, com ênfase em planejamento e projeto do espaço urbano. Arquiteto sênior desde 1994, conta com a experiência de 20 anos na profissão. Especialista técnico em gestão urbana e da Fundação São Paulo, SEU, é especialista em planejamento urbano, territorial e estratégico e também especialista em desenho gráfico, sistema de informação geográfica, SIG, cartografia e com grande experiência na sua aplicação à planificação geral e à planificação regional. Com um currículo desse, a gente tem que tirar o chapéu, fazer silêncio e ouvir muito esse nosso palestrante. Eu há pouco até tive a liberdade de falar um pouquinho como os espanhóis, assim, com a boca cerrada, não, pero de qualquer maneira, hoje falaremos em português. Isso? Em português, como disseste. Bom, senhoras e senhores, com vocês, José Antônio Roihuela Raio, que vai falar aqui, falar muitíssimo a respeito dessa atividade interessante que vai ser hoje no Brasil dos Banhos. Está aqui o microfone, vai usar este, isso? É isso. Bom, antes de mais nada, muito agradecido pela sua presença. É muito importante para a gente. Fiz a última apresentação na USP, em São Paulo, e aqui eu vou para Curitiba da diretora do Instituto Histórico Geográfico do Brasil, no Rio de Janeiro, e depois vamos para Belém para apresentar o livro. Na verdade, eu vou apresentar toda uma história de uma pesquisa que fiz desde 2003, não? Foi a base da minha tese doutoral, mas também vou apresentar o livro, que vai ficar à disposição. Vocês podem até dispor e divulgar através das redes sociais, que é o livro que dá nome à minha apresentação. A primeira questão é por que Brasil, por que plural, não? E por que hispânico? O que significa hispânico nesse contexto? ¿No? Porque hispánico pode ter muitos significados. O significado que estou procurando é um significado muito peculiar, não? É o significado ibérico ou romano associado à Península Ibérica. No hispánico não é só espanhol, é espanhol e português. ¿No? E sobretudo porque eu vou tratar o período da União das Coroas. A União das Coroas não foi um domínio exclusivo na Espanha sobre os territórios portugueses, mas foi mais uma espécie de colaboração. O nosso rei, Filipe II, era filho de portuguesa, era pai era tío do rei de Portugal que desapareceu e, portanto, a relação dele com Portugal era uma relação de proximidade que ainda hoje não acabamos de entender, não acabamos de asimilar. ¿No? ¿Por qué Brasil? Bom, eu acho que eu posso começar já com. ¿Por qué Brasil? Na época, estamos falando, ¿no? De 1580, o Brasil está sendo desenvolvido na França, na orla litoral, ¿no? Na parte litorânea do território. Algumas capitanias estavam mais adiantadas, outras capitanias estavam com problemas, não? Mas estava todo baseado no chamado Estado de Brasil, que era o Estado que tinha a capital em Salvador
y que después se desenvolvía hacia el norte y por el sur, acompañando esas diversas capitanías, ¿no? Pernambuco, Lingas, Sao Paulo, San Vicente, etc. ¿no? E depois, durante o período da América, já en 1616, depois dos acordos entre a coroa de Castela e a coroa da França, San Luís pasa nas mãos dos espanhóis, vai ser refundado a cidade que os franceses tiñan no norte, vai ser refundada no nome do rei da España, vai ser até ampliada e reconstruída por un engenheiro que era Francisco Frías da Mezquita, que era fillo de Nicolau de Frías, o arquitecto da cidade de Lisboa, e nós vamos fundar os reis da España, ¿no? E a coroa da España, a coroa imperial, vai fundar a cidade en 1616, ¿no? Fundando así o estado de Gran Pará-Maranhão. Por eso eu falo de dois Brasíls, sería o Brasil do norte e o Brasil do sur. Além de todo, separados pelos ventos, ¿no? Porque unha cuestión fundamental era como que a gente conseguía llegar a ese territorio, ¿no? A chegada, tenía un almirante da Marinha Brasileira, moito amigo meu, que ya morreu en 2013, que era, para mí, un dos mellores especialistas na área de cartografía histórica, Márcio Progueres, deben conocer, ¿no? E Márcio Progueres fez unha palestra nos 500 anos da morte de Cristóbal Colón, que foi na cidade de Cristóbal Colón, na cidade de Valladolid, ¿no? E ele falou desde a perspectiva dun almirante da Marinha, tanto entendendo as mareas, os movimentos das aguas, os movimentos dos ventos, ¿no? E iso vai explicar como ten dúas liñas de chegar no Brasil. A liña norte, ¿no? Que é a chegada de Lepe e Pinzón, ¿no? Un dos almirantes que estaba tamén con Colón na primeira viaxe na América, e Diego Lepe, que chega no norte do Brasil, máis ou menos un poquinho antes de que Pedro Álvarez Cabral, e a chegada dos portugueses, que vai acontecer máis pela volta do mar, ¿no? Aquela liña que eles teñan que atravesar no medio do Atlántico para pasar pelo sur da África e ir até a India, que era o verdadeiro destino, ¿no? desas naus, ¿no? Que chegaron con Pedro Álvarez Cabral, 14 naus, que pasando no medio do Atlántico, eles descubren que ten aves voando perto de terra, ¿no? Eles se aproximan e facen o primeiro descubrimento do Brasil lá por 1500, ¿no? Tamén entender que as disputas estaban acontecendo, vou explicar un pouco tamén as grandes batallas contra os musulmanes, ¿no? De Panto e depois a caza civil, mas as batallas estaban ocorrendo en tres frentes, ¿no? Era o frente do oeste, era o frente que ia para Mar Vermelho, para o Estreito do Hormuz, que chegaba até a illa pelo Mediterráneo, depois atravesando pela terra, e o frente do sur, que era a grande descoberta dos portugueses, ¿no? Que tiñan navegado, contornado toda a África durante o século XV, e a aventura que era ir pelo oeste, ¿no? E que Cristóbal Colón convenceu a nosa raíña, a Raíña Isabel, e a Raíña Isabel apoia as viaxes e descobremos a primeira América, ¿no? Eso, si vocês eso acontece tamén a través da autopista dos ventos alisios, ¿no? Porque os ventos alisios do norte eles circulan no sentido das agullas do relógio, ¿no? E os ventos alisios do sur eles circulan en sentido contrario. E eso principalmente que vai dificultar o paso pelo sur de África no sistema tradicional de cabotaje e vai facer con que os portugueses teñan que facer a volta do mar atravesando o Océano Atlántico pelo centro do Océano Atlántico. E aí chega Colombo, volta da segunda viaxe, e vai encontrar con tres católicos na cidade de Barcelona, e ele pede para o Papa, o Alejandro VI, ¿no? Ele pede para o Papa que ele faça unhas capitulações e divida o mundo entre
os dois imperios católicos, na época Portugal e España. Tiña o Tratado de Alcazovas, que era 100 leguas ao norte da illa de Ferro, unha das Islas Canarias, e eles verticalizan o tratado. Eles mudan completamente a liña do tratado, porque na época Colombo ya estaba voltando das primeiras viaxes a América, voltou, eu acho que falou con o rei de Portugal, o rei de Portugal falou que non precisaba, mas que já tiña o camiño certo, que era o camiño pelo sur da África, então que ele non quería, non precisaba, porque cando llega Colombo na América, ele llega en territorio portugués, aplicando o Tratado de Alcazovas. Portanto, ele estaba tentando corregir ese erro, non é esa condición que aconteceu na súa chegada, e ele vai para Lisboa, non consegue, e depois ele vai para Galicia, para Coruña, e de Coruña ele vai para Barcelona para encontrar con os reis católicos, e cando ele tenta verticalizar o Tratado de Alcazovas e dividir o mundo nun sistema vertical. Nese punto é moi importante tamén refletir que o importante non era o meridiano, non era a liña que pasaba por Brasil, non era máis importante. O máis importante era o contrameridiano, era a liña que pasaba por trás, era onde que fican as Islas Molucas. Se as Islas Molucas estaban do lado portugués, ou as Islas Molucas estaban do lado español. Esa era o verdadeiro foco, o verdadeiro objetivo do Tratado de Tordesillas, porque Brasil na época non significaba nada, nem sequer era coñecido, entón non era moito importante as discusións da gente. Aí vai acontecendo, é moito confuso, porque acontecen varias bulas papais, a división do mundo é feita pelo Papa, non a bula, non é un tratado internacional. Ese só van llegar depois con a división dos tratados de Madrid, tratados de San Ildefonso, tratado de Pardo, ya no fechamento da frontera do Brasil. Mas no inicio era o Papa, que dividía o mundo entre dois reinos católicos, que eran os portugueses de un lado e os españoles do outro. E se fecha unha liña, que é a liña, bom, se alguén ten alguma pregunta, posso falar e responder na hora. E se non, esa pro final e a gente tentar llegar con tempo suficiente para que acontezan as preguntas, porque para mí é o máis importante. Então, a liña de Tordesillas non hai unha liña. Está aí marcada no mapa, porque que non hai unha liña. A liña de Tordesillas, a división do mundo, se faz como a frase. Esa frase é 370 leguas a oeste das Islas de Cabo Verde. Ya está, fondo. Cabo Verde. Então, agora vamos ver as 4 incógnitas irresolubles, non? A primeira é que as Islas de Cabo Verde ten 280 kilómetros de este a oeste. Se você pega o ponto central, se você pega o ponto máis a este, você pega o ponto máis a oeste, vai ter no Brasil unha faixa negra. A segunda questão é que as Islas de Cabo Verde están a 18 graus norte. Se você considera que as 370 leguas é unha distancia, você vai chegar máis longe, máis do lado español. Por tanto, o lado portugués vai aumentar. Mas se você proyecta eso no Ecuador, na liña cero, a distancia vai ser menor. E, por tanto, a liña vai pasar un poquinho máis fraca. A terceira questão é que leguas tiña moitas, tantas como país. Tiña a lengua española, a lengua francesa, a lengua portuguesa, a lengua marítima e a lengua terrestre. Qual que é a lengua que está escrita no tratado? Ninguén sabe. Todo o mundo imagina que é a lengua marítima española, que era 17 graus e medio, mas non foi resolvido. E a cuarta questão é máis obvia. Resolvido o problema. Non sabemos qual é a liña. Quen que leva a liña na Terra? Quen que coloca a liña na Terra? Porque a longitude non era algo resolúvel. A latitude, sí, por questões astronómicas, ¿no? O posicionamento das estrelas. Mas a longitude non. Então, já resolvimos o problema. Já sabemos que estamos en, non sei, en 41 graus oeste. Tá bom. Vamos levar a liña para lá, que a gente non sabe medir. Até o século XVIII non é resolvido o problema da longitude. Aqui, que é mais fácil.
Se no tengo aquí. Es aquí. Sí, ahí está. Es que se traba, va un poco despacio. Bom, de todo eso a gente fez un libro que vai ser publicado agora, o libro está en portugués e en castellano, é un resumo, non pode ser un libro completo, porque un período moito comprido, son 60 anos, son moitas cousas que acontecen no Brasil, no mundo, e que afectan ao Brasil. Então, fizemos un pequeno resumo só para comenzar a difundir. Quem nos apoia é a Asociación Cultural Héroes de Cavite, que é unha asociación de hispanistas que estamos traballando pelo mundo entero. Somos máis de 70.000 persoas en todo o mundo, e unha grande parte nas Filipinas, Iberoamérica, toda, incluído o Brasil. Aquí no Brasil o grupo ainda é pequeno, mas non son a 20 persoas espalhadas por todo o Brasil. Agora, un grupo importante está traballando en Natal, está traballando con a Asociación Brasileira de Hispanistas, e ese grupo faz conferencias, publica as conferencias nos canais de YouTube e falan de todo, ¿no? Brasil é unha pequena parte das historias que nos estamos tratando. Estamos tratando da questão das Filipinas, da India, da China, do Japón, do Golfo Pérsico agora, do MUF, de nosas colonias na África, das Islas Atlánticas, en fin, son tantas cousas que era aquel imperio onde non se pune ao sol, ¿no? Cando o rei da España pega a coroa de Portugal, ele pega o maior imperio que já viu a historia, ¿no? Bom, o libro non vou contar porque me vai ficar a disposición, semana que vocês vão conseguir ver. Eu vou tentar falar de tudo isso. Importante falar cada día máis, eu estou convencido que a catolicidade do Brasil comeza durante o período da Unión Ibérica. Comeza ou se reforza moito durante a Unión Ibérica. Non quer dizer que o Brasil non fose católico, mas tamén quer dizer que moitos dos cristãos novos que estaban no Brasil, eles tiñan unha origen judaica musulmán. E, por tanto, a chegada da coroa de España supón a chegada simultáneamente de tres órdenes religiosas que van a ser fundamentais para entender cualquier cidade do período, que son as órdenes benedictinas, franciscanas e carmelitas, alén dos jesuítas. O noso rei non se daba tan ben con os jesuítas, a esa chegada de Juana, de a mãe de San Sebastián, que a irmá de Felipe II, se daba moito ben con os jesuítas, apoia os jesuítas, e Felipe II vai ter unha relación a partir dese momento máis próxima con os jesuítas. Então, vamos ter 4 órdenes religiosas traballando no país, construindo máis de 65 conventos en 60 anos e, sobre todo, transformando completamente a cultura urbana das cidades brasileiras. Non só o trazado, mas tamén as culturas. E iso se sente moito máis nas misións, non? As misións de frontera, que son as utopías sociais contrarreformistas, non? Que nacen no México, non? Sobre todo no México post Hernán Cortés, non? Con a chegada, por exemplo, dos agustinos, dos dominicos, dos franciscanos, que van ocupando os territorios mexicanos, van construindo esta liña que dá para perceber que a liña divisoria entre os territorios non coñecidos, territorios selváticos, territorios máis selvaxes, e os territorios urbanos que van sendo construídos nese momento. Eu dividí a palestra en dúas partes. Unha parte que nem os gobernos polisinódicos, que pase agora, non? O goberno dos Austrias é un goberno que se chama polisinódico. Que quer dizer? Nós tiñamos os consellos de guerra, os consellos de facenda, os consellos de armada, os consellos de mariña, en fin, diversos consellos temáticos, e depois tiñamos os consellos territoriais, non? Que era o Consello de Indias, o Consello de Portugal, o Consello de Italia, o Consello de Flandes, que eran os territorios só con a coroa de Castelo, non? Nesa estructura nos tratamos diversos aspectos porque pensamos que non pode ser só arquitecto, urbanista, non son diferentes.
trabalha muito a questão urbana, não? Como as cidades se transformam, não? Mas para entender mesmo o urbanismo do período, você tem que entender a economia, a sociedade, tem que entender as diferentes dimensões religiosas do período, tem que entender como funciona uma armada, não? Uma frota naval, como funciona a tecnologia da época, a legislação, enfim, um monte de coisas que eu vou contar. Mas, desde o início, eu vou fazer uma introdução que é mais temporal. Nós tivemos 3 reis durante o período, que tomaram conta do Brasil, que trabalharam no Brasil. Felipe II, que vai de 1580 até 1598, não? Vai ser o principal, porque ele que vai tomar a responsabilidade da coroa, ele que vai morar em Lisboa, o único dos 3 que vai morar em Lisboa. Felipe III vai fazer uma viagem, mas Felipe II chega a morar quase que 3 anos na cidade de Lisboa e transforma completamente a cidade. Isso não só pega muitas das ideas que estavam acontecendo na cidade de Lisboa e vai para os territórios espanhóis, para Madrid e depois para a Escócia. Felipe III vai de 1598 até 1621 e Felipe IV, que vai de 1621 até 1664, mas aqui nos territórios brasileiros até o alzamento, a restauração do Duque de Bragança de 1640. E todo começa pela Batalha de Lepanto, no Mediterráneo, nos territorios máis conhecidos, os territorios tradicionais que están, sobre todo da coroa de Aragón, non tanto da coroa de Castela, estaba acontecendo a entrada dos otomanos, pelo este. E acontece a famosa Batalla de Lepanto, que moitos de vocês deben coñecer, que é unha batalla que junta todos os cristãos do Mediterráneo contra os otomanos. Unha batalla que está ben, o irmão de Felipe II, Juan de Austria, lidera a batalla e ele gana. Então, a batalla de Lepanto vai ser unha victoria en nome da Nosa Señora do Rosario, que o Papa estaba facendo pregueras en Roma para a Virgen do Rosario. O propio Juan de Austria vai pegar a Virgen, unha imaxe da Virgen na cidade de Granada, e ele vai atacar os otomanos aí na parte deste. O sobrinho, que é o Don Sebastián, tenta facer a mesma coisa e pede permiso ao tío, porque era unha batalla dos cristãos contra os musulmanes, no sentido geral, e ele pede permiso para o tío para facer a batalla dos 3 reis, que é a batalla de Alcázar-Quibir. E esa batalla de Alcázar-Quibir non dá certo. Falan que a batalla dos 3 reis morren máis de 8.000 portugueses, moitos deles nobres e persoas moito ligadas á coroa, moito próximas do propio Sebastián, que é o propio rei. Ten aqueles que ainda procuran a Sebastián, pero no nordeste, os sebastianistas, que ainda pensan que ele non morreu, que ele continuou e están procurando o rei, mas o rei desaparece e comeza a sucesión. A sucesión do rei ten 3 candidatos principalmente, son Dona María, Antonio Prior de Crato e Felipe II. Antonio Prior tiña lutado junto con Don Sebastián na batalla de Alcázar-Quibir e ele quería tomar a coroa. Vai ser ele que vai lutar máis contra Felipe II, seja en Lisboa, contra o Duque de Alba, seja nas Islas das Azores, que vai chegar o Marqués de Bazán, que é o noso grande almirante da Quiña Está. As dúas batallas son 2 victorias españolas contra, no caso de Lisboa, son as tropas portuguesas con Antonio Prior de Crato. No caso das Azores son os propios franceses, con Strozzi, que ten un apoio e atacan as islas con a promesa que fez Antonio Prior de Crato, que se eles gañan a batalla, eles gañan de troca o Brasil. Iso vai acontecer depois con Isabel de Inglaterra, e iso vai suceder depois con os holandeses, como vamos ver con Felipe IV, Felipe III, Felipe IV. Então, como falan os portugueses, pela forza da lei,
Per la forza lo diretto, per lo diretto la forza, o re da Spagna fica con accordo, ¿no? Y él iba a ir rápidamente para Lisboa, porque él intenta aplicar ese principio que él tiene un imperio talasocrático, un imperio muy ligado con o mar, ¿no? Y por tanto él tenía que controlar los mares, no solo las terras. Y él iba a ir a morar en Lisboa y construir algunos prédios muy importantes en Lisboa. Si vocês já estiveram en Lisboa, na Praza do Comercio, ten aquela torre, ten dúas torres, ¿no? Despois do terremoto de Lisboa, esa torre se duplica, ¿no? Esa primeira torre é a torre da Ribera das Naus, que é a torre que fica máis perto do Océano Atlántico, e foi a casa de Filipe II de Lisboa. Ele morou lá 2 anos. Faz as Cortes de Tomar e asina unha carta na qual ele jura que ele vai manter portugueses nos órganos de poder, ¿no? O Consello de Portugal e en todos os órganos de poder que ten a ver con a gestión de Portugal. E ele faz, mas ao mesmo tempo ele define estrategias para manter o controle de todos esos órganos de poder. Ese vai ser a estructura na qual vai se desenvolver todo o proceso da Unión Ibérica na península e fora da península, ¿no? Como já falei, son os consellos territoriais, Castilla, Aragón, Indias Portuguesas, que despois vai ser constituído el Consello das Indias Portuguesas, Consello de Italia, e acima vocês ten o Consello de Estado, o Consello de Facenda, o Consello de Cruzada, o Consello de Cámara, en fin, consellos que tocan asuntos temáticos para mujeres, ¿no? Felipe II, sobre todo, y acho que aquí é importante remarcar o papel da cidade de San Vicente Santos, ¿no? Nesa primeira fase da conexión entre a coroa de Castela e a coroa de Portugal no Brasil, manda unha flota porque en 1579 Sir Arthur Drake, que depois vai virarse, na época non era pirata, era corsario. Ele era corsario e pasa pelos portos brasileiros, mas ele contorna o Estreito de Magallanes, ele ataca todos os portos do Pacífico español e Felipe II fica abajo. Realmente non gostou que ele pegase moito do ouro, ¿no? Que a gente, do ouro e da prata, que a gente estaba tirando de América, ¿no? E ele quer cesar o Estreito de Magallanes e construir unha flota, unha das maiores flotas que já tinha visto o Brasil, que a frota de Diego Florencio Valdés, para cesar o Estreito de Magallanes. O escopo, o objetivo dessa frota era duplo, ¿no? Primero, defender o Brasil dos enemigos da coroa de Castela, dos ingleses, dos franceses, dos holandeses. Os holandeses non existían, a banda só vai ser reconhecida pela España en 1690. E, ao mesmo tempo, fechar literalmente unha corrente sobre maderas, ¿no? Colocadas no Estreito de Magallanes, fechar literalmente o Estreito de Magallanes. Esa flota vai llegar, vocês perceben aí, vai llegar en Salvador, vai llegar no Río de Janeiro, eles fican no Río de Janeiro un tempo, o gobernador na época manda fortificar a entrada da Bahía de Guanabara e un dos nosos mellores ingenieros, que era Bautista Antonelli, faz un proyecto e manda para Madrid. E ese proyecto vai ser aprobado, vocês van ver depois do proyecto, porque eu consegui o mapa. O mapa, que é o primeiro mapa da cidade de Río de Janeiro, estaba en Nova Zelanda. E a gente conseguiu ese mapa para demostrar que o primeiro mapa da cidade, depois da chegada dos franceses, foi feito pelo ingeniero Mor da coroa de Castela, que era Bautista, ¿no? Un ingeniero importante, era un ingeniero Mor, ese era un dos ingenieros máis reconhecidos da cidade. Eles llegan depois a Santos. Eles van até Santa Catarina e voltan, e na volta eles llegan na Bahía de Santos, encontran 3 navíos ingleses, atacan esos navíos, gañan a batalla e construen o forte de Santa María, que vai ser o primeiro forte dos máis de 100 fortes construídos pelos españoles en territorio brasileiro neses 60 anos. Esa mesma flota, ese mesmo ingeniero que estaba na flota, que o Bautista Antonelli faz a defensa, manda facer o forte de Santa Cruz, que depois vai ser completamente transformado. Unha das cuestiones importantes
de por qué ese período non foi recoñecido é porque foi tan transformado, todas as pegadas que poderían ter a ver ese período foron completamente transformadas nos séculos XVII, XVIII e XIX. Por tanto, nem na arquitectura se consigue enxergar o trazado. Ten que ser un verdadeiro especialista para entender, por exemplo, que o convento de San Bento é un convento trazado do inicio do século XVII por ingenieros da coroa formados en Madrid, mesmo que portugueses, e que tiñan unhas ideas, unha forma de facer a arquitectura que era moito característica daquele imperio hispánico. Van aparecer depois en Macao, que van aparecer depois en México, que van aparecer depois en todo o seu territorio das cobras. Ese é o mapa, eu fiz unha palestra sobre os Brasis hispánicos no Río de Janeiro, no Servizo de Patrimonio da Mariña en 2005. E Mastro Historieres, na época era o director do Servizo de Patrimonio da Mariña, e contou un monte de historias, pero unha das historias que me contou foi a llegada da flota de Diego Flores Valdés, a Mariña coñece moi ben, a Mariña brasileira e a Mariña española. E me contou que tiña ouvido falar de un mapa dese ingeniero Bautista Antonio. Aí comenzamos a procurar o mapa e alguén viu ese texto meu publicado en 2006 e fez un libro. Manuel Erce, que morreu agora, un ingeniero da Universidade Autónoma de Barcelona, casado con a secretaria de urbanismo da cidade de Río de Janeiro. E ele comenzou a procurar o mapa. A Torre do Tombo, Lisboa, o Arquivo Público da cidade de Lisboa, no Río de Janeiro, na Biblioteca Nacional, entón, ele non achou o mapa. De fato, ele morreu, non sabía que o mapa foi hallado por unha amiga dele, que é a Alicia Camar, a grande historiadora, en Nova Zelanda, nun arquivo en Nova Zelanda. A historia do mapa, claro, para ser para palestra outro día, mas non vou contar. O mapa chegou e, xunto con o mapa, chegaron máis de 58 mapas de fortificações en todo o mundo. Ese ingeniero, Bautista Antonelli, ele fez fortificações na América do Sur, na América, no Caribe, no Mediterráneo e no norte da África, sobre todo. Depois ten outros arquitectos, ingenieros, traballando, por exemplo, no Índico ou no Pacífico. E aí surge o primeiro ponte que hoxe visitei co se comande, finalmente, a gente ten unha pequena casa en Guarujá e a gente ia moito para Guarujá e eu conocía o Forte e nunca tiña visitado o Forte, non? E hoxe con se comande e con César eu conseguí visitar. E ele faz ese Forte e aquí se entende unha primeira pegada forte da ingeniería española, que eses dois fortes son construídos máis ou menos no período de 10 anos, ¿no? O primeiro en 1583, o segundo máis ou menos en 1595, con a fundación da cidade de Natal, tamén por un ingeniero español, mas ese jesuita, se chama Gaspar Sanpérez, e eses dois fortes son completamente distintos, son deles moito adaptado á topografía, que é o caso de Santos, e outro, un modelo traído directamente de América e colocado acima dos recifes, ¿no? Colocado acima dos recifes, así como si nada tivese acontecido, ¿no? O sea, impondo a súa traza, ¿no? Por tanto, dúas opções que a ingeniería da época utilizaba con promiscuidade, mas utilizaba de forma diversa dependendo do local del que se basa. Felipe III, ya a partir de 1621, morre Felipe II de unha forma moito rápida, non prevista, ¿no? Ele morre e ninguén esperaba a morte do rei, entón o fillo toma a coroa e vai aplicar a coroa entre 1621 e 1640. O máis importante aquí no Brasil, para mí, é a jornada milagrosa, ¿no? Que ele apoia a Luquete, ¿no? Era un comandante portugués que moraba máis ou menos na altura de Natal e un exército mandado pelo rei da España, un exército principalmente costas portuguesas, vai ocupar San Luís. Na época tamén estaba acontecendo unha coisa na Península Ibérica de que o rei da França casou
a filla con o rei Felipe III e o rei Felipe, a irmá de Felipe III casou con o rei da França e a filla do rei da França casa con Felipe IV, que é o fillo de Felipe III. Iso se produz na frontera entre França e España, nunha illa que se llama a illa, está lá acima, a Troca das Princesas, unha pintura que vocês poden hallar tamén no Museo del Prado, en Madrid. Non é esa mesma, unha pintura parecida, moito bonita, donde dois barcos pasan do lado español e do lado francés e se encontran nesa pequena isla que hace pouco tempo atrás, un ano da pertencía a França e no ano seguinte pertencía a España. Está no medio do reino. E eles trocan as princesas. E con esa troca de princesas se troca tamén a cidade de San Luis. A cidade de San Luis pasa nas mãos da España, do rei Felipe IV, Felipe III. Tendo pego a cidade de San Luis, eles continúan a jornada milagrosa e eles fundan a cidade de Belén e fundan o estado de Gran Marañón, depois da fundación, e eles transferen a capital de San Luis para Belén. Eso acontece entre 1616 e 1621. Nesta época tamén vai se desenvolver moito, que já comezou con Felipe II, a partir da terceira sesión do Concilio de Trento. Felipe II pega as órdenes religiosas, utiliza as órdenes religiosas como instrumento de civilización, para ocupar os territorios, para levar as persoas, para manter a seguranza, para expandir a civilización, para expandir o Evangelio e a fe católica. Entón, eso acontece en todas as cidades brasileiras. Quero dizer, durante o período van ser fundadas 6 cidades, 24 días, máis de 300 poboacións. Mas tamén van ser transformadas as cidades que ya existen. Vocês ten aí, por exemplo, a chegada dos carmelitas, non sei se encontrar, ten a chegada dos benedictinos, dos carmelitas, dos franciscanos e a transferencia dos jesuítas da antiga sé para o colexio dos jesuítas no terreno de Jesús, onde ali está hoxe na cidade de Salvador. Mesma cousa en São Paulo, que tiña a parte do colexio, vai ser fundado San Bento, vai ser fundado Carmo, vai ser fundado a Igreja de San Francisco. Olinda, antes da llegada dos holandeses en 1824, ya construye San Bento, Carmo, jesuitas y franciscanos. Así que el convento de San Francisco es cristiano. Por tanto, eso acontece en las ciudades nuevas, como por ejemplo João Pessoa, o como por ejemplo San Luis, a Nova San Luis, porque a San Luis francesa estaba aquí encima. Tiene una pequeña colina y es donde estaban los franceses. Cuando llegan los españoles, la instalación desce y la vais a expandir por la baixada, la planeta. Y va a ter también a llegada, como sempre, a llegada dos benedictinos, dos carmelitas y dos franciscanos. Mesma coisa no Río de Janeiro. Río de Janeiro tenía sido ocupada por los franceses en 1555, tomada por los portugueses en 1564. Cuando llegan los españoles, Río de Janeiro tiene apenas 16 años. A cidade é unha cidade tipo portuguesa, no entorno do Morro do Castelo, aquí en baixo. E a primeira cousa que vai ser feita é a construción do convento de San Bento, a construción do convento de Santo Antonio, a construción da Santa Casa da Misericordia, que é un encargo directo de Felipe II para a Anxeta. A Anxeta falaba directamente con o rei, tiña contacto directo con Felipe II. E non tiña intermediarios. E a chegada dos carmelitas, que acontece na Praza 15, cando a cidade desce do Morro do Castelo e vai para a Basada, para a Liza. E ela regulariza. Se vocês perceben no trazado que ainda permanece en moitas desas cidades, se produce unha regularización, como falaría o profesor Néstor Goulart, que é o grande o grande veo e ele falaba unha regularidade tendencial. Quer dizer que non era as cidades españolas, ou por exemplo México, ou a cidade de Caracas, etcétera, que eran cuadras perfectamente cuadradas,
mas era unha regularidade tendencial, unha tendencia a regularidade apoiada neses novos puntos de referimento que son os grandes conventos fundados polos estados. Outra questão que acontece neste período moito importante son os inventarios. Os nosos reis eran moito sistemáticos, eran moito burocráticos. E eles van a facer, por exemplo, o levantamento dos fortes. O primeiro levantamento dos fortes do Brasil de Diogo Campos Moreno, de 1609, que vai ser publicado en 1612, ten deseños de João Teixeira Albernaz, son deseños moito elaborados, del grande cartógrafo, que era o fillo de... Ele era o fillo de Luís Teixeira, mas ao mesmo tempo ele era irmão de Pedro Teixeira Albernaz, que era o grande cartógrafo na Península Ibérica. Ese vai ser o cartógrafo João Teixeira Albernaz, que vai facer tamén o Atlas do Brasil e o primeiro Atlas do Gran Pará Maravilha. Então, eles van levantando toda esa información, eles identifican, por exemplo, todos os selenios que están sendo, que foron ya construídos no Brasil, son un inventario actualizado para ajustar estas. Porque nos teníamos un sistema de control financiero, de control de tasas tamén moito eficiente. Entón, ese proceso é aplicado de forma sistemática na Iglesia. E chega, morre Felipe III en 1521, pasa ao seu fillo, o fillo Felipe IV, e nese momento vai acontecer algo moito importante para o Brasil e que, curiosamente, sí é reconocido na historiografía brasileira, moito conhecido até, diría, na historiografía brasileira, mas é moito conhecido tamén lá na Europa, que é o período holandés, ¿no? Então, a ocupación holandesa comeza en 1624, ¿no? E rapidamente, eu acostumo falar, entran en menos de 8 horas e demoramos 8 meses para expulsar os holandeses da cidade de Salvador. E por que iso acontece? Porque eles tiñan todo o apoio destes estados novos que estaban en Salvador de Bahía, que eran donos da maioría dos ingenios do azúcar, porque todo envolve o controle da economía do azúcar, que era a economía máis importante da época. Se tiñamos, sei lá, 450 ingenios na región do Nordeste, estamos ainda do inventario completo e diferenciando todos os ingenios, se tiña 450 ingenios, a maioría estaban nas mãos de judeus que eran holandeses e que ayudan aos holandeses a tomar a cidade. Eles queren controlar todo o sistema económico do Nordeste. Eso que acontece en Salvador ten unha pintura linda dese período. Eso que acontece en Salvador va a ser resolvido en 8 meses, 9 meses. Llega unha flota hispano-portuguesa, que é a flota de Fadrique de Toledo, expulsan os holandeses, mas os holandeses non fican con, se les queren retomar. E eles van para Cuba, eles pegan o galeán, que llaman o galeán de La Habana, que era todo o oro e a plata, todas as riquezas que saían de América saían por La Habana, para ir para os portos españoles, e esa riqueza que eles toman, esas moedas que eles toman dos galeones españoles, serven para facer o ataque de Pernambuco. E eles ocupan nese momento, en vez de ocupar Salvador, eles ocupan a cidade de Recife. Eles tentan ocupar Olinda, non dá certo, queiman Olinda é queimada prácticamente arrasada pelos holandeses, e en ese momento que eles construyen a cidade un poquinho máis por sur que a cidade de Recife. Unha cidade portuaria, moi máis fácil de defender. E aí ten as pinturas. Esa pintura, a primeira, a direita, vamos ver depois un pouco máis en detalle, son as máis de 140 naos mandadas pelo rei, a maior, esa sí, a maior flota que xa viu América. Os holandeses que están no porto da cidade de Salvador e as tropas que están entrando por ambos os lados, ¿no? Pela península de Montserrat e pelo lado
da cidade antiga de Salvador, Porto de Santa María, Porto de San Diego, perto do farol da Barra, e están desembarcando para atacar a cidade de Salvador, que está fechada pelos holandeses. Fechada porque eles traballan con as propias fortificações feitas pelos españoles, eles fortifican a máis e, por tanto, eles están ben defendidos. Aquí embaixo son as tropas que van llegar depois. Esas pinturas están no Museo Naval de Madrid, non no Museo del Prado. Mas aí vocês ten as flotas de Oquendo, de López de Oces, de Mascareñas, que son as tres flotas con máis de 20.000 infantes de mariña que mandamos para a defensa de Brasil. Aquí ten outros dúas pinturas do mesmo evento, que é a retomada da cidade de Salvador. Unha delas é un cuadro, unha pintura de Antonio Maín, que está no Museo del Prado, e a outra é do cartógrafo João Teixeira Botás, que já falei anteriormente. Os estantes. Esa é a pintura, unha pintura linda. Sí, mas foi apresentada agora no Museo Naval de Madrid, entre os meses de maio e junio, ¿no? Porque eles descubriron o original desa pintura na casa do Fadriquetore, da familia Fadriquetore. E aí eles ofreceron, porque eran os 450 anos, da retomada de 400 anos. Era 1625 foi a retomada, e agora en 2025, o ano pasado foi, eles recoñecen a pintura, facen unha restauración e facen unha gran exposición que foi apresentada pelo noso rei, Felipe VI. E esa pintura eu coñecía ela porque tiña unha copia no Servicio de Patrimonio da Mariña, onde estive palestrando en 2005. Ese Marcos Togueles, que falei, ele era un enamorado da cartografía. E ele mandaba aos mariñeros brasileiros para facer copias dos grandes mapas do mundo. Por exemplo, o primeiro mapa mundi da historia conhecido, que é o mapa de Flamauro, ele mandou facer unha copia. Mas unha copia original, parecía original. E ese tamén, se vocês van para o Río de Janeiro, ainda hoxe, no Museo da Directoría de Patrimonio da Mariña, ten esa pintura. Ten unha copia desa pintura. Entón, na España falaban, no, temos descobertos, non temos descobertos. Primeiro, esa pintura foi apresentada en Sevilla en 1959, nun curso inaugural da Universidade de Sevilla, un catedrático falou desa pintura. Entón, ele já coñecía original que estaba nunha casa africana. Mas Max Justogueles tamén coñeceu esa pintura, mandou aos mariñeros, fez unha copia e vocês tiñan Brasil, tiña unha copia que a xente nem coñecía, ¿no? Se falaba con os especialistas, ninguén sabía da existencia desa arte. E esa pintura é moito importante porque é unha frota completamente misturada. Ten alemães, ten persoas de Flandes, ten españoles, ten portugueses, unha frota universal. Parece a ONU que ven aquí para expulsar aos holandeses. Ya lembrei que Holanda foi fundada en 1609, então Holanda está crecendo, está facendo as dúas compañías, a West India Company e a East India Company. A East India Company é unha compañía pública, os nosos reis foron convidados a facer parte desa compañía, mas non fixeron parte, non participaron, então os holandeses comenzaron a tomar os portos na India, na África, etc. E tentaron pegar os portos portugueses, as instalacións portuguesas de Brasil. E foi cando comezou a batalla contra os holandeses. E já no período post-filipino, que eu llamo, a partir de 1640, acontece todo ese movimento. Son as grandes bandeiras e as mosas. Comeza a interiorización do Brasil. Durante todo o período que eu contei, a liña de Tordesillas, que vocês están vendo aí no mapa, ¿no? Se a través desa liña vertical, foi ya un pouco diluída, ¿no? Non era importante para a xente, estamos controlando o Brasil, mas tamén estamos controlando os virreinatos e, por tanto, non tiña máis frontera no sentido estricto, ¿no?
mas mesmo se unha frontera certa, se mantiña máis ou menos que todas as poboacións do período estaban adaptadas a liña de Torres. Máis ou menos. Sao Paulo sempre esteve do lado mexicano, do lado castellano. Mas, mesmo así, por exemplo, entre San Luis e Belén, nos había esa farsa enorme da liña de Tordesillas, e aí, máis ou menos, se constrói a cidade de Belén, mas está moito próximo de aí. E moito longe tamén dos territorios hispanos. A partir dese período, Pedro Teixeira sobe pela primeira vez o Amazonas, se pasan un monte de expediciones no interior do Amazonas, moitas no período do Marqués de Pombal tamén, 100 anos depois, e no sur son feitas as monzones sobre o río Madeira, sobre todo, e as bandeiras do norte son bandeiras de exploración minera, e as bandeiras do sur que son bandeiras de explotación indígena, ian procurar a mão de obra indígena. Por eso as bandeiras do sur elas son anteriores ao período da lei ibérica. Son as que provocan tamén moitas das leis que o Reis da España promove na defesa dos indios en apoio dos cruces jesuítas, película o filme famoso da misión, que a coroa de España, a coroa de Portugal contra indios e jesuítas. Moita xente confunde pensar que unha batalla entre España e Portugal non é unha batalla entre España e Portugal, unha batalla entre España e Portugal contra indios e jesuítas. E todo eso que acontece no sur tamén vai abrir as fronteras do Brasil para o Río da Plata. Por tanto, nese período van a acontecer moitas mudanzas territoriais, digamos que a deconstrucción das fronteras de Tordesillas, esa liña que no máximo llegaba até un 20% do territorio actual brasileiro, vai ser quebrada, ¿no? E os portugueses van comenzar a entrar para o interior do Brasil. Os portugueses, os brasileiros já, ¿no? Que depois da Guerra dos Guararapes, todos eses infantes de mariña que tiñan desembarcado con Padrique de Toledo, con Oquendo, con López de Oces, van se juntar con os indígenas e van se juntar con os afrodescendentes. A batalla dos Guararapes é famosa porque ten 3 generais, un deles negro, outro indígena ou dos povos representantes dos povos originarios e outro portugués. Eu diría que moitos infantes españois que desembarcaron con esas tropas e que ficaron na región, porque eles non voltaron. Os navíos voltaron sellos de outras coisas, non? Azúcar, o Brasil, etc. Ten a questão do Dourado. Por que o Brasil quer ultrapasar a liña de Tordesillas? As dúas portas do Dourado están no territorio español, que é o Amazonas, no norte, no Belén, e no sur, Buenos Aires, a entrada do Río da Plata até os ríos Paraná, Paraguai, prácticamente até o final, porque depois apenas o Río San Francisco ficaría do lado portugués. Esa é unha das questões. A outra questão importante acontece con a procura deses dourados, non son as minas de Potosí na Bolivia, e os descubrimentos do ouro que os jesuítas tiñan ya recoñecido no territorio das Missões e que eles non publicaron, non difundiron, porque eles tiñan medo que os bandeirantes llegasen naquele territorio. Mas ya é recoñecido que eles tiñan descoberto por minas da no sur. E depois, algunhas tentativas de expedições no nordeste e no norte. E esas liñas que vos están vendo no mapa están cada vez máis se aproximando para o oeste, cada vez máis se abrindo para o oeste. Aí ten Hoteles 1595, Mercator, que é anterior, 1569, apenas pega o territorio de Tordesillas, que é aquela farsa con as liñas horizontais.
después ven los límites dos diferentes tratados, ¿no? Que a partir de 1750 os pais matemáticos jesuitas especialistas en cartografía, especialistas en geodesía y especialistas en topografía, eles trazan as fronteras naturais do Brasil. Ya estamos nun período que non é máis aplicación do principio papal, ¿no? La bula de Tordesillas. Estamos no principio que se llama principio de Posse, ¿no? Una lei feita por un jurista español que se llama Juan de Solórzano, que fala que se você está aí, es el lugar ese. Por tanto, a Posse anticipa o dominio sobre un determinado territorio que non acontecía antes porque era só por aplicación dos tratados. Os tratados papais ou dos tratados internacionais. Nese proceso, son 3 ou 4 tratados. Ten un libro publicado pelo Congreso Nacional Brasileiro de un tal Sampaio, que é unha tese doctoral, un diplomata brasileiro que conta moito ben ese proceso. Entre os tratados de Madrid, que é o primeiro, en 1750, o Tratado del Pardo, de 1764, e o último tratado, que é o Tratado de San Ildefonso, asignado en 1771, e que já fecha as fronteras de Brasil máis ou menos un 85-90% do que elas son hoxe, ¿no? Hoxe en día. Eu traballo tamén moito para ICOMOS. ICOMOS é o grupo asesor da UNESCO para Patrimonio Mundial, ¿no? E de todas as cidades que están marcadas como Patrimonio Mundial no Brasil, pero menos 10 ten a ver con ese período, con o período da Unión Europea. Están falando da cidade de Salvador, da cidade de San Cristóbal, da cidade de Río de Janeiro, da cidade de San Luis, da cidade de Belén, que foi reconhecida Patrimonio Mundial o ano pasado, mas que foi fundada pelos españoles en 1616. Por tanto, moito do que a gente ajudou, contribuyó a desenvolver no Brasil, hoje faz parte desse patrimonio da humanidade de valor universal excepcional, ¿no? Importante, e temos aquí un dos maiores especialistas na área, Secomandi, ¿no? Importante a questão da fortificación. E na defesa dos territorios brasileiros, os reis da España mandan facer, porque a questão era, os reis mandan facer, as cámaras municipais colocan o dinheiro encima da mesa, non é que o rei paga as fortificações, ¿no? O rei decide onde ten que estar as fortificações, as que pagan son as cámaras municipais a través das tasas, ¿no? As tasas dos viños, as tasas dos vestidos, todas as tasas que os reis tienen. Un día calculando así con algúns amigos que coñecen a que estamos falando de un libro de tasas del 25%. Oyendo Brasil, eu ouvi falar de que están pelo 50-51%, ¿no? De tasas. Então, non é que era moito, mas para a época era moito, ¿no? Era unha tasa moito grande que ajudaba a... Bom, e esas fortificações que eu falei son construídas por todo o Brasil, mas sobre todo son construídas en sistemas de fortificación. Quiero decir, en Salvador foron construídos 20 zonas, porque você non podía defender apenas a porta, que é aquele forte de Laje, ¿no? Que aquele forte que fica na frente de Salvador. Non, você tenía que construir fortes por todo, alrededor da cidade de Salvador, para que o desembarco das tropas holandesas ou inglesas ou que for, ¿no? Non tomase a cidade pelas costas, ¿no? Então, o sistema de fortificación da cidade de Salvador, que é un dos